Boiro acollerá o domingo 3 de outubro a primeira edición da Running Gealsa. A proba presentada no Concello está organizada pola Asociación Barbantia Roda. Constará dun percorrido de 10 km. A carreira sumaráselle tamén unha andaina, e para as dúas haberá a posibilidade de facelas de maneira virtual. Modalidade virtual e modalidade presencial, correcto. Serán unha distancia de 10 km, é unha running unha 10K. Despois, como non nos podíamos olvidar desa xente que últimamente pois está practicando moitísimo senderismo, e con isto do Covid pois a xente tirouse moito a esa modalidade do senderismo, entonces non nos podíamos olvidar desta xente. Por lo tanto, pois tamén vamos a organizar unha andaina, tamén sobre 10 km máis ou menos, por aquí polos montes da zona do Concello de Boiro. Non será unha andaina moi dura, vai ser unha media baixa para todos os públicos, para todas as edades. O evento terá un carácter solidario. Está previsto que os beneficios recadados coas inscricións sexan para un fin benéfico. Nesta primeira carreira os fondos serán doados de maneira íntegra a Sotrame, a Asociación de Transplantados de Médula de Santiago, que os destinará ao proxecto de investigación Adiante. A loita esta non a facemos só por nós, por os pacientes, senón tamén por a xente que, por desgracia, hoxe non está con nós, que por desgracia conocemos bastante, probablemente todos os que nos escoiten e os que saberán de alguén que por desgracia perdeu a vida. Adiante non deixa de ser o acrónimo da aplicación e desarrollo da inteligencia artificial en tumores hematolóxicos. Decimos darlle ese nome tamén por un pouco incentivar a xente en coñecer estas patoloxías, en coñecer a idiosincrasia de todos estes pacientes e tamén coñecer as necesidades que temos de avance. E, polo tanto, ante todo, agradecer, obviamente, a Sotrame, a Gealsa, o Concello de Boiro, a todas as entidades que patrocinades ou apoiades a título individual e colectivo esta andaina. Dende Gealsa, empresa patrocinadora da carreira, destacaron a importancia de poder colaborar con iniciativas como esta, que ademais de promover a práctica deportiva, ten tamén un carácter solidario. Temos unha colaboración social activa, fomentamos sobre todo o tema deporte, a vida sana e a colaboración social, tanto con persoas con capacidades diferentes, como tamén, por que non, coa investigación e coa saúde. Entón, era un proxecto que encaixaba perfectamente na nosa liña de traballo. As inscricións poderán realizarse ata o xoves 30 de setembro a través da páxina web de M-Sports. O prezo da inscrición será de 8 euros para a carreira e 5 para a andaina. Tamén existe a posibilidade de colaborar na iniciativa a través do dorsal 0 e doar a cantidade que cada un estime máis oportuna.